Boa noite. Imos a comezar con este pleno ordinario, 26 de agosto, ás 20 horas. Ben, o primeiro punto, parte resolutiva, aprobación da acta, hai dúas, de sesións anteriores, 29 do 4 do 2026 e 10 do 6 do 2026. Algo que comentar, Eugenia? Jennifer? Julio? Sí, é unha cuestión, como dixen no pleno anterior, de non acumular tantas actas, que no pleno anterior trouxeronse 6, e ao final é máis lioso. Sabemos que os funcionarios teñen moita carga de traballo, moitas veces non dan feito o traballo en tempo e forma, pero vemos que desta vez se traen dúas actas e entendemos que esta é a mellor forma de proceder para todos, seguir nesta liña. Vale. Ben, vamos a intentar eso, que, como comentaba Julio, que as actas fluyan un pouco máis, non? E que se den presentado en cada pleno. No seguinte que levemos acta do pleno anterior, unha ou dúas o máximo. Ben, votos a favor de aprobar as dúas actas mencionadas. Todos votos a favor. Ben, o seguinte punto, expediente 732/2026, adhesión á tarifa simplificada do convenio existente entre a SGAE e a Federación Española de Municipios e Provincias. Ben, hai a proposta que se trae, xa foi a comisión informativa, visto o convenio asinado entre a Federación Española de Municipios e Provincias e a Sociedade Xeral de Autores e Editores, que permitirá ao Concello acollerse a unha tarifa simplificada. Esta tarifa está prevista para concellos de ata 3.000 habitantes e para facilitar o abono dos dereitos de autor xerados por un amplo catálogo de actos gratuitos ou con precios reducidos ou subvencionados que forman parte da programación cultural habitual dun pequeno municipio. Visto que se adire á tarifa simplificada SGAE para actos gratuitos, o municipio poderá organizar todos os concertos, pasacalles, pasarrúas e bailes que se desexen durante todo un ano ou un único importe coñecido en concreto, coñecer por adiantado e abonar o importe dos dereitos de autor, evitar trámites e autorizacións, aforrarse a presentación de orzamentos para cada ano e obter importantes bonificacións e deduccións nos actos culturais con despacho de billetes e noutras utilizacións do repertorio da SGAE. Ben, ata este momento, a SGAE todos os anos, ou cada certo tempo nos pasaba, unha liquidación dos dereitos de autor das distintas actividades que se celebraban no Concello. Festas, a romaxe, e nós, aínda que nun principio estábamos en desacordo con esta cuestión, vistos a información que se me trasladaba por parte dos técnicos e o tratarse dunha entidade privada, vémonos na obriga de asinar este acordo con eles, adherirnos a esta tarifa plana SGAE e, como xa dixen, isto levouse a comisión informativa dende o Concello de Muras, vémonos obrigados pola normativa existente a adherirnos e a proposta que se trae a pleno sería adherirse á tarifa simplificada do convenio existente entre a SGAE e a Federación Española de Municipios e Provincias segundo o modelo existente no citado convenio como anexo 1 con carácter retroactivo para os anos 24 e 25 xunto coa presente anualidade. Segundo, aprobar o gasto por importe de 5.371,15 euros e na partida orzamentaria 334-22.799 na que queda registrada a operación contable con número de asento 3472. Terceiro, autorizar ao señor alcalde presidente a firma de cantos documentos sexan necesarios para a adhesión ao mesmo. Con todo o pleno, adoptará as medidas que considere oportunas e decidirá o mesmo. Eugenia, Jennifer, Julio.
Perdón. Que me parece unha medida boa sempre que simplifique o traballo administrativo do Concello e que facilite as cousas para a organización das festas e dos eventos. Vale, Julio. Sí, entendemos que é un convenio beneficioso para o Concello, porque esta adhesión, proporciona importantes ventaxas, axiliza trámites, acorta tempos, tamén o que di o resto de cuestións que di vostede. Ademais, que di o informe de Secretaría que o proceder correcto sería adherirse a tarifa voluntaria por parte do Concello, polo tanto, pola miña parte, adiante. Vale, a nosa proposta desta adhesión a este convenio fixéronola, este ano a metade. Eu antes descoñecía a existencia desta posibilidade. Ben, imos a votar a adhesión ao convenio. Votos a favor de adherirnos. 4 votos a favor. 5 votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 2 abstencións e 5 votos a favor. O seguinte punto, expediente 19-2026, conta xeral 2025. Ben, a conta xeral xa aprobou a comisión informativa, levouse a pleno, foi exposta ao público no boletín oficial do 1 de xullo do 26, publicouse a exposición da conta xeral do exercicio 25, tamén estaba no mesmo portal de transparencia da sede electrónica do Concello. Os concellos estamos obrigados ao remate do exercicio correspondente emitir a conta xeral, pon de manifesto a xestión realizada nos aspectos económicos, financiero, patrimonial e orzamentario. Dita conta xeral deberá reflectir a situación económico-financiera e patrimonial, os resultados económicos patrimoniais e a execución e liquidación dos orzamentos. Ben, como xa dixen antes, levouse a comisión informativa en cumprimento do expresado nos parágrafos anteriores. Nestos acabo de comentar. O pasado 30 de xuño de 2026 a Comisión Especial de Contas acordou informar favorablemente sen reparos e sen observacións a conta xeral correspondente ao exercicio económico do ano 25 e dispuxo que se realizase o trámite de exposición ao público da mesma, cousa que foi feito 1 de xullo do 2026. Segundo se certifica por Secretaría, durante o prazo de 15 días hábiles do exposición ao público non se presentaron reclamacións nin alegacións á conta xeral do ano 2025. Por todo exposto, proponse ao Pleno adoptar o seguinte acordo: aprobar a conta xeral 2025 e remitila ao Tribunal de Contas e ao Consello de Contas. Non sei, Eugenio, se queres comentar algo. Últimamente nas contas xerais que facemos nos últimos anos sempre hai as mismas condicións e as mismas situacións. Nos informes de intervención deste orzamento do 2025 hai facturas pendentes de aprobación e aplicación ao orzamento. Resultado orzamentario negativo, que supón que os gastos do exercicio 25 foron maiores que os ingresos do mesmo exercicio. E no informe de estabilidade orzamentaria dice que non se cumpre a regra de gasto en liquidación do 2025. Nos últimos anos repetímonos o mismo, que isto tería que cambiar, deberíase cambiar. Ben, Jennifer. Eu, con respecto a isto, nun documento que há do Consello de Contas de Galicia, non teño o mesmo, ou hai 10 incidencias. Conta xeral do exercicio do Concello de Muras, da aprobación da liquidación de presupuestos, que a conta xeral non se formou no plazo legalmente, o informe de comisións non se emitiu en el plazo legalmente establecido. Fai unha serie de indicacións que son, como dice Eugenia, que se van dando cada ano, aquí nos 3 exercicios anteriores. Faise unha recomendación nun dos informes de intervención, que é que a liquidación do orzamento presenta unha necesidade de financiamento de 283.000 euros.
a parte de que non se cumple o período de pago e non se cumpre a regra de gasto. Non sei se hai algunha medida a ter para a seguinte conta anual. Entendo que como este ano hai ingresos extras polo tema das tasas de Iberdrola, que os ingresos van ser superiores aos gastos, sempre cando non se gaste máis. Entón, é para saber se tedes previsto algunha medida para ir arreglando todas estas incidencias. A respecto desta cuestión, esa conta xeral que ti falas, esa non é a do 25, porque a do 25 todavía non foi presentada. Non, pero é a que está no expediente. Sí, pero o Consello de Contas non puido emitir ningún informe a respecto disto. Eu refírome a que se vale, fai... pensei ou entendín que falabas de que o Consello de Contas falaba... Non. Bien. Este é o que aparece no expediente do que estamos falando, no expediente 19/2026. Vale, son incidencias, pero non son invalidantes para que esta conta xeral saia adiante. Sí. E respecto a outra cuestión que fai mención tanto a súa compañeira do Partido Popular, a súa compañeira, a portavoz do Partido Popular, como a vostede, que os gastos son superiores aos ingresos. Eu creo que dende fai tempo aquí este alcalde e o equipo de goberno estamos pola labor e traballamos na dirección de que tasas, impostos que poda repercutir na veciñanza, mantelos conxelados. E ese é o noso punto de vista e é o que estamos facendo. E é certo que o Concello está gastando máis que ingresa. Pero porque o Concello pode facelo. Pode facelo porque temos 2 millóns de euros de remanentes e nestes momentos fai tempo que non o comprobo, pero creo que temos 3 millóns e pico de euros no banco. Entonces, todas estas cuestións de contabilidade podemos facer moitas interpretacións. E vostede pode decir, isto non nos gusta, isto está mal, bien, o que queira. O Concello de Muras... Eu remítome aos informes que veñen no expediente 19/2026, que é o que se vai votar agora. O que lle dixen antes son incidencias e non son invalidantes. A conta xeral está... Pero son incidencias que constan ano tras ano nas contas que se presentan. Pareceme moi ben, se vai ao ano pasado seguramente eran as mesmas incidencias. Eu non fago os informes. Os informes están feitos polo Consello de Contas e neste caso por intervención. Eu remítome a comentar o que poñen os informes, nada máis. Non estou interpretando nada, só estou lendo o que poñen os informes. Imos a pasar a votación. O dito, o Concello de Muras, como xa dixen en moitísimas ocasións, as tasas, impostos, aquela tasa fiscal, aquel gravamen fiscal que vai a incidir directamente nos veciños e nas veciñas que nestes momentos están empadronados, que viven aquí en unha residencia, mentras eu sexa alcalde non os imos a tocar. E se van a manter así, porque temos outras fontes para obter ingresos, como é a negociación que se fixo con Iberdrola e que xa iba en esa dirección. E é certo, volvo a repetir e insisto, o Concello de Muras estos anos estivo gastando máis diñeiro do que ingresaba, pero aínda así tiñamos remanente. Nestes momentos temos alrededor de 2 millóns de euros de remanentes. Acabamos de ter o ingreso da licencia de Iberdrola, que non son remanentes, casi 2 millóns de euros, e contamos no banco con 3 millóns de euros, cando o orzamento, 3 millóns e pico, cando o orzamento do Concello de Muras son 1.700.000 euros. Perdón, Julio. Sí. Como dicía vostede, señor alcalde, tamén o digo o informe de Secretaría de Intervención, que xa o comentei no pleno anterior tamén, que di que existe a necesidade respecto dos ingresos municipais de modificar taxas, prezos públicos, de tal maneira que estes sexan autosuficientes para o mantenimento dos servicios. Isto quere dicir que, subirlles a taxa do lixo, da auga, aos veciños, de pasar de 50 euros a 350, 400, como acontece noutros concellos. Non sei se aos veciños lles gustará moito esta cuestión, eu polo que me din non, polo tanto, ben é certo que non se cumpre a regla de gasto,
o período medio de pago excede dos meses, é unha das cuestións que, habería que corrixir. Ben é certo que hai facturas que moitas veces veñen mal, hai que volver a pedilas, etc. Pero, tamén ben é certo que di o informe que a 31 de decembro do 2025 o Concello de Muras non ten débeda. E, polo tanto, hai que seguir traballando nas cousas que se están facendo ben e corrixir, pois, esas cuestións que, están a acontecer continuamente e non se dan adaptado. Entón, seguir na liña do que se está a facer ben. Ben, pois nesa liña estamos traballando e intentamos, cada día que pasa, pois, por exemplo, o período medio de pago que baixe, é dicir, son 30 días o que marca a lei e nós estamos, creo que en 68, creo que estábamos, 2 meses pasa de 68. E, non é algo sinxelo, se dan moitas circunstancias, tanto na tramitación de facturas, temas de contabilidade, que levan a veces que non sexa tan sinxelo nun concello pequeno que cumplamos ao pé da letra o que nos están dicindo que temos que facer, pois unha norma que é xeral e que se aproba en Madrid. Ben, imos a votar o expediente da Conta Xeral 2025, votos a favor de aprobala, 4 votos a favor, votos en contra, abstencións, 3 abstencións. Ben, o seguinte punto, número 4, expediente 687-2026, modificación de créditos mediante crédito extraordinario 3-2026. O ano pasado trouxemos aquí a pleno con vistas a que fose con cargo a remanentes, a que o Concello tiña remanentes, un proxecto de obras que ia alrededor de 800.000 euros. Era o montante total do orzamento. O pleno non votou a favor de sacar ese proxecto adiante e agora nós, dentro do equipo de goberno e este alcalde, entendemos nun concello rural como a Muras, donde hai moitísimas kilómetros de estradas, de camiños, falábamos en algún momento alrededor de 200 kilómetros de estradas e de camiños. É básico, si queremos que a poboación se asente aquí, que non marche, ofrecer unhas facilidades no que son as comunicacións, que estas se atopen en bon estado e podendo ser, contando o Concello con diñeiro, que se podan executar estas obras. Entón, o expediente é o 757-2026 e a proposta que traemos é unha modificación de crédito con cargo aos orzamentos que ten o Concello dunha serie 757, creo. No, 687. Perdón. Sí, 687, sí. O teño maleu. 687-2026 e o que está previsto sería a mellora de estrada e o acceso ao cal. Hubo un derrube ali na subida e está pendiente de arranxar, así como o firme desta obra. Mellora de estrada a Bostelo. Sobre todo, pasando a Ponte para lá, hai distintas zonas que están moi afectadas. Cando chove moito levantouse ou levántase o riego e a previsión é botarlle aglomerado para que os veciños que viven ali en Bostelo teñan un acceso en condicións. Vaise a facer unha actuación ali e tamén cara ao final da vía en distintos espacios que
que non se atopan en bon estado. Vaise arranxar o acceso a Ximarás, o lugar de Ximarás. Hai unha baixada ali, tanto o curral como a baixada, fai anos, sacouse madeira ali e deixaron en moi mal estado, e agora, bueno, as explotacións gandeiras que hai ali, cando queren subir con un vehículo ou con vehículos cargados con animais, non poden facelo. Entón, vaise tamén facer esta actuación, vaise a mellorar a estrada en distintos puntos das Cuíñas aos Paraños. Hai unha parte no alto, a partir da Cruz das Cuíñas, da Cruz de Bestemú de Riba, que foi arranxada fai un par de anos con cargo a Agader, pero sí que para baixo están en mal estado, e entón, bueno, a actuación prevista é arranxar esa estrada, non quero mentir, pero creo que vai en aglomerado. Certo é que dende as Cuíñas, dende a Cruz de Bestemú de Riba, bueno, Iberdrola está arranxando o parque, e o compromiso é que fagan ese acceso bote aglomerado. Hai unha mellora na estrada da Xestosa, que vai ao San Antón, logo vai a Armada e aos Cullaretes. Hai distintos puntos en que xa está a deteriorarse o aglomerado existente e vanse facer distintas actuacións e saneamentos en esa estrada. Vais a mellorar o acceso ao couce do medio e ao couce da baixa. Bueno, é un espacio moi cerrado, moi oscuro, con moita sombra, e a estrada non está ben ali. Bueno, hai que facer unhas actuacións ali para poder, tanto eses núcleo do medio como o núcleo da baixo, podan acceder en condicións. Hai unha mellora na estrada da Tarroeira, 265 metros, que vai a ser a continuación da obra de Agader que se vai executar este ano, que vai empezar a executarse pronto. A obra do Agader fan unha actuación de 1.480 metros e nos asumiríamos os restantes de 265. Vais a mellorar a estrada que baixa ao lugar de Saamil, aproximadamente 2 kilómetros. Vais a arranxar o acceso á igrexa de Dixoa, que está moi deteriorado, e, bueno, para a xente que vai á igrexa ou que ten que ir ao cemiterio, bueno, imos a facer un saneamento dese acceso e desa vía. Hai un camiño en Ferreiros, 1.214 metros, que vai incluído en esta actuación. Vais a mellorar a estrada de Vedille de Arriba, 303 metros. Vais a mellorar a estrada de Vedille de Abaixo, 345 metros, en aglomerado. Mellora da estrada de acceso aos Acibreiros, 405 metros. Mellora da estrada de acceso a Penadaleira e Chao de Perros, hai 2 eixos, actuacións nos 2 eixos. Mellora do acceso á Armada, a Armada na Xestosa, bueno, tamén os accesos non son bons e hai que arranxalos. Instalarase un paso canadiense nas Bouzas e un paso canadiense no Navallo de Arriba. Vais a facer un saneamento e unha mellora da estrada na Curiscada durante sobre 1.494 metros, na Castiñeira Grande. Tamén se vai a facer unha actuación ali. Os accesos son estreitos e, bueno, dificulta que a xente que ten explotacións gandeiras ali, bueno, pois non teña un acceso sinxelo. E logo vais a mellorar a estrada de acceso a Carregal, 715 metros. Bueno, creemos aquí dentro do equipo de goberno, este proxecto tamén foi consensuado, foi falado co concelleiro nun escrito Julio Díaz. E, bueno, creemos que estas actuacións son 20 actuacións co Plan Único do 2025 que se está executando en estos momentos, o Plan Único 2026 que está nestes momentos a licitación colgada, é dicir, subida, para ver que empresas se presentan a executalo, coas actuacións do Agader, como mencionaba antes, 2026, e o Fondo de Compensación Medioambiental 2026, o Concello de Muras neste ano vai invertir aproximadamente 2 millóns largos
de diñeiro, de euros, en actuacións creo que necesarias e que lle van a cambiar a cara ao Concello. Entón, a proposta que traemos aquí é unha modificación orzamentaria que se levou outro día a Comisión Informativa, onde hai unha memoria de alcalde, informe de secretaría, informe de intervención. Son 834.958,60 euros e, ten que decidir o Pleno que é o que se fai con isto. Isto publicarase no Boletín Oficial da Provincia 15 días, logo temos que enviálo a Deputación para que é un proxecto moi grande e entón creo que pasa de 500.000 ou 600.000, non? Temos que enviálo ali para que o supervisen se a normativa é correcta, se o proxecto está ben feito. Pero, no obstante, a Corporación decide o que considere máis pertinente. Eugenia, non sei se queres comentar algo. Bueno, xa comentaches tú algo fai un ratiño. Eu revisando no proxecto, vindo as fotos na pista que vai dende as Cuíñas ata os Paraños, dúas delas non son actuais. Nesa zona, pois, como ben dixeches, actuou a empresa de Iberdrola pola repotenciación do parque eólico, e ancheouse e máis botaron como gravilla ou area. Entón, a miña pregunta é, como pon que os Paraños é o último sitio en actuar, pois que esa zona, imagínome que non se actuará nela, porque xa están traballando en ela e actuará Iberdrola máis adiante. Entón, o proxecto, pois hai fotos que non cadran ahora mismo coa actualidade. E despois pregunteiche na Comisión Informativa que por que non iba nesta axuda ao Pazo, Freán e Bocada Grande, si iban en outras axudas que eu non mirei nin tuve tempo de mirar outras axudas, pero a do Pazo sobre todo que está en moi mal estado. Ben, as fotos, a estrada na literatura, non se quede ca foto, lea o que pon o texto, xa se fala que se van a facer actuacións concretas, punto kilométrico 3, 470, punto kilométrico 5, o que corresponda. As fotos son fotos que demostran que é a estrada que vai dende as Cuíñas, ou que sale daqui de Muras, Cuíñas, os Paraños. Ben, comentaba outro día o tema do acceso a Bocada Grande. O acceso da Bocada Grande vai no plan único do 2026. Isto xa pasou por pleno, xa pasou por comisión informativa, e, creo que saliu adiante, e agora vai a licitarse e farase a actuación pertinente. Ben, o Pazo. O Pazo, aí fixos unha saca de madeira. Nós fixéramos unha actuación no ano 2020, máis ou menos, fixeras unha renovación, porque xa noutra saca de madeira deixaran destrozada a estrada. Eu estiven, despois de comentarmo ti, fun hasta ali, os coches acceden, é certo que o firme quedou afundido, e o primeiro que vamos a facer é, temos unha ordenanza de saca de madeira, imos a comprobar, falar con maderista que sacou madeira ali, primeiro comprobar si ten autorización, si non tiña, e logo, o que non vai a facer o Concello é asumir uns costes cando hai algunha empresa que infrinxiu as normativas que temos. Ben, Jennifer. No anterior pleno que foi este punto, en agosto, había un informe de intervención no que salía desfavorable porque se ponía en risco a liquidez do Concello. Agora hai un informe de intervención que é favorable debido a que hai un ingreso de 1.282.633 euros de Iberdrola polo tema das obras do parque eólico e establecese o intercambio na modificación de crédito que pasa desa partida á partida para o arreglo das carreteras. Estamos falando dun ingreso de 1.200.000 euros da licencia de obra de Iberdrola e vanse gastar 834.000 euros no arranxo de estradas.
No seu momento, nós votamos en contra porque se poñía en risco as contas do Concello e neste momento hai liquidez para facelo. Si voto en falta, cando vin o proxecto, que nas Cuíñas pideuselle en varias ocasións que falara con os veciños que querían ceder un terreo para ampliar a carretera que accede ali ás casas. Cóstanos, porque falamos con eses veciños que foi o técnico Antón ali a ver a situación, pero non volveron a saber máis nada del, non se sabe se se vai facer ou non, entón voto en falta que ao mellor nestas partidas vayan pois este arranxo. Logo vin, vostede nombra o plan de compensación e o plan único, a dos Carballas está pedida desde fai 3 anos e aprobada en pleno, vai no plan único de 2026, pero estamos no mesmo caso que a de Muruás. Vostede dice que nesta vai a de Ximarás, que non vive ninguén, pero porque dá acceso a fincas para o tema do ganado. Na de Muruás pasa exactamente o mismo, sigue sen aparecer en ningún lado. A de Furco tamén se lle solicitou e tampouco aparece en ningún lado. Non sei se é que ao mellor, en vez de presentalo aquí, ao mellor lle temos que presentar ao señor Díaz para que o teña en conta para a próxima reparación de carreteras. Non sei, porque é que levamos 3 anos pedindo as mismas, entón agradecería que polo menos nos escoite tamén a nosotros, porque digo eu que podemos facer propostas igual que ao resto, non o sei. Si ter en conta que se son 1.200.000 da partida de Iberdrola e se gastan agora 834.000, tendo en conta que o Concello necesita unha financiación, polo que pon o plan de contas, de uns 300.000, os gastos vamos aí, entonces era ben ter en conta que vamos gastar eso rapidamente. Entonces, cando vostede fai referencia a subirlle as tasas aos veciños, eu en ningún caso falei de que se lle suban as tasas dos ingresos aos veciños, pero igual o que hai que conter é o gasto, ou gastar mellor. Non quero dicir con isto que non se vayan a arreglar carreteras, pero si que ao mellor hai que telo un pouco máis en conta. Ben, sorber e soplar é complicado todo ao mesmo tempo. Entón, eu o que lle quero dicir, porque ven aquí e vexo que fala de todo e non fala de nada, porque os datos que vostede dá non son datos exactos. Fala do ingreso de Iberdrola, e que me conste, o ingreso de Iberdrola non foi 1.200.000 euros, foi superior. Respecto a actuacións nas Cuíñas, nos estamos falando cos veciños das Cuíñas sobre esa actuación en concreto, pero o proceso de cesión dun tramo dunha parcela, dun trozo dunha parcela non é chegar, mete a pala e xa está. Hai un proceso, isto é unha administración pública e os prazos son os prazos. E máis, eu creo que se mantiveron varias reunións con ese veciño en concreto, ou esos veciños que son 2 irmáns que van a ceder desinteresadamente o tramo necesario para facer ali un acceso en condicións. Entón, eu creo que cando falemos temos que saber do que falamos, falar con propiedade e non facer ruído, porque ao final facemos moito ruído e non aclaramos nada. A actuación en Muruás. Na actuación de Muruás fíxose a actuación que se demandou no seu momento, que é necesario facer outro tipo de actuacións ali. Bueno, pois se estudiará e o veremos. En este proxecto en concreto non estaba contemplada esa actuación e non se tivo en conta. Actuación en Furco. Bueno, se visitáramos máis o Concello, eu creo que hoxe estaban en Furco traballando, porque a actuación de Furco, o mismo yo digo para vostede como para Eugenia, cando veñamos ao pleno temos que estudiarnos os expedientes, porque son de acceso público para todos, e sobre todo se estamos na corporación. Temos que saber, se vemos a falar de algo, pois saber de que estamos falando. Hoxe están traballando, ou me dixeron que iban ir a traballar a Furco. E despois, respecto á actuación en Ximarás. En Ximarás hai unha explotación gandeira e o acceso, entendo que podremos facer un acceso en Ximarás cando a esa explotación gandeira, que hai xente xoven que quere ter unha iniciativa ali. Bueno, creo que hai 2 explotacións ali, non teñen acceso. Se estiveran ali, verían que sair con un camión, sair con un tractor de Ximarás é complicado tal como está aquel acceso en estos momentos. Julio, non sei se queres comentar algo. Sí,
Bueno, en primeiro lugar, tomo nota do que me di aquí a portavoz do Partido Socialista, pero tamén quero engadir unha cuestión. A min, dos únicos que me chegan algunha proposta é do equipo de goberno. Na oposición somos tres partidos, dende a miña humildade vou dicir isto, se me equivoco, corríxanme, pero creo que dos tres partidos o grupo de non adscritos é o único que está facendo chegar propostas constantemente ao Concello, por medio de registros e falando co equipo de goberno, e senón pódese dicir. Despois, todo o que sexan obras, melloras e reparacións, dende logo que estamos de acordo en que se faigan. Van un total de 18 estradas, un camiño e creo que 2 pasos canadienses. 8 destas estradas puxéronse en contacto comigo veciños para explicarme a situación das estradas, fun a Libelas, presentei o escrito para trasladar para que se incluíra nese expediente. Dende logo, pois, todo o que se pode axudar dende o grupo de non adscritos, pois vamos a axudar a calquera veciño. E nós non lles preguntamos nin de que partido son, nin a quen votan, nin que color lles gusta. Simplemente lles axudamos na medida do posible cando non lo requiren. Despois, miren, ao non pertencer a ningún gran partido, pois ten unha ventaxa, que nos por riba de nos non temos a ninguén. E tomamos as decisións libremente e con total autonomía. En ningún momento naide nos vai dicir o que temos que facer dende un sillón da oficina dunha capital, nin o que temos que facer, nin o que temos que dicir, nin o que temos que votar. Tomamos as decisións con absoluta liberdade. Os expedientes leo eu, que a min naide mos ben ler, nin naide me ben explicar o que teño que facer. Polo tanto, todo o que seña a favor dos veciños, axudarlles, botarlles unha man, pois benvido sexa. E miren, xa remato. Porque tamén se comentaba de que a pista de Julio, que non sei que non sei canto. Bueno, en primeiro lugar, miren, eu non teño, en primeiro lugar, entendo que falan da estrada que vai para Penadaleira, Brías e Chao de Perros, porque, bueno, eu non teño nin propiedades, nin terreos, nin casas, nin nada, polo tanto non teño ningunha estrada que vai para a miña casa. Esa estrada é pública, polo tanto, pois, eses veciños teñen dereito a ter unhas estradas dignas. Miren, para rematar, eu cando era pequeno, con 3 anos, pois tiñamos que ir coller o autobús escolar a 1 kilómetro da casa, meus irmáns máis eu, durante uns 8 anos, por un camiño de terra. No inverno, en época de choiva, pois era lama. Tiñamos que ir cas botas de goma hasta a parada do autobús, e cando outros veciños, pois o autobús os iba a recoller á porta da casa ou xa tiñan as estradas pois con asfalto. Neste caso non era así. Polo tanto, con isto veño a decir que calquera veciño pois, que teña a necesidade de un camiño, unha estrada, pois non queremos que pase por esas necesidades pois, que nos pasamos nese momento. Polo tanto, estamos a disposición de calquera veciño. Ben, quero dicir, unha vez que se arranxen estas estradas, que a maior parte delas donde está máis deteriorado o asfalto é onde hai árbores. Creo que xa o dixen reiteradas veces que se debería podar as árbores para non estropear o asfalto aglomerado o que haxa xusto debaixo. Entón, unha vez que se arranxen, deberían proceder á poda das árbores para non estar así dentro de 2 ou 3 anos. Contestar tamén ao señor do Grupo Mixto, fai un ano, en agosto do ano pasado, tamén nos votamos en contra de isto polo chantaxe que nos fixo o señor alcalde. Incluíronse pistas que pediu o Partido Popular que van aquí en esta relación deste proxecto e creo que van aí, pero eu a un chantaxe non me vou vender nin me vou a deixar manipular. As obras son necesarias e creo que xa ten o voto necesario para facelas. Ben, para votar non sei que quería comentar, pero claro, con isto eu non chantaxeo a ninguén. Aquí o alcalde, que me conste, nin o equipo de goberno, nin o alcalde chantaxeamos
chantaxeamos a ninguén, pero podemos facernos as nosas películas e, bueno, chegar a ese tipo de conclusións. O dito, nos queremos... Bueno, eu comparto moitas das cousas que di Julio. Realmente, as propostas, ou quen trai propostas aquí, é o equipo de goberno, e no caso de Julio, porque constan os rexistros coas súas propostas e con gañas de que as cousas sallan adiante. Ben, o dito, este é un proxecto moi ambicioso, sumado ás actuacións que temos en marcha este ano, vai invertir o Concello de Muras por arriba de 2 millóns de euros. Creo que non lo podemos permitir, podémonoslo permitir agora e podíamonoslo permitir o ano pasado. E, bueno, aprobar esta modificación orzamentaria, aprobar o proxecto, publicitalo e sacaremos a licitación no seu momento. Sí, Julio. Sí, nada, quería engadir, que hai un informe de Secretaría de Intervención, o cal di que o resultado é favorable e o documento oficial emitido é por un órgano interno, o cal confirma que un expediente gasto ou contrato público cumple estrictamente coa legalidade vixente e conta co presuposto necesario. Por lo tanto, non habería ningún problema en arranxar estas estradas. Ben, calquera persoa que vexa este pleno, é dicir, bueno, o ano pasado se votou en contra, porque ao final é toda unha cuestión política e vostede está xogando a súa partida, como di moitas veces, é unha partida de cartas e cada un xoga as súas bazas e non lle interesaba aprobar e preferiu deixar aos veciños sen esas actuacións que neste momento poderían estar executadas e poderíamos levar outro proxecto con distintas actuacións adiante, cando no Concello hai financiación para isto. Imos a votar esta modificación de crédito pola cantidad de 834.958,67 euros. Votos a favor? 5 votos a favor, votos en contra, abstencións, 2 abstencións. Moi ben, pasamos ao seguinte punto. Expediente 731-2026, festivos locais 2027. Como todos os anos, temos que fixar festivos locais do Concello de Muras para o ano 2027. E o que se falou na comisión informativa, se non hai outra proposta, é 9 de febreiro de 2027, martes de Entroido, e 28 de xuño de 2027, San Pedro de Muras. Eugenio, si queres comentar algo? Jennifer? Julio? Nada, vemos que son as datas de tradición en Muras e, polo tanto, vemos correcto que se manteña un ano máis nesas datas de sempre. Vale, Jennifer, mira, cando fala un compañeiro, pediríache, como cando fala o alcalde ou calquer membro da corporación, nin que te rías, nin faga ruídos, nin faga xestos, porque eu creo que é un... Ben, me parece que é unha falta de respeto e pídoche, por favor... Señora Queijo, eu sei que aquí que non son ben recibida. Quedoume claro desde o momento en que lle dixen que non entraba con vostede no goberno. Desde o día 1, xa sei que non son ben recibida. Están dicindo que non facemos propostas. Cansámonos de facer propostas, pero os meus rexistros non sei por onde pasan porque non deben chegar ao seu despacho. Igual que non entra ninguna das propostas que lle fago eu, non entra nada que teña que ver co meu entorno. Entón, non me veña agora con faltas de educación, porque faltas de educación tenes vostede desde o primer minuto comigo. Estou aguantándome. Creo que por respeto. Entón, se me cae un bolígrafo, pois caeume. E se me río, estoume contendo. Se quere poñer unhas gafas de sol ou unha careta. Pero, por favor, creo que non, en ningún momento lle dixen nada ao señor Díaz. Quen los ha visto e quen los ve, Porque, cuidado, de pasar de tirarnos tiros a ver canto lle vamos dar un ao outro. Insisto, estamos no pleno da Corporación do Concello de Muras e ten unha dignidade e merece un respeto. Calquera membro que forma parte desta corporación, como técnicos, funcionarios do Concello, merecen un respeto. Se non quere estar, ninguén lle obriga a estar aquí. Bueno, vostede tomeo como queira. Mereces un respeto e pídolle, por favor,
que se absteña de facer... Dignidade hai que ter en todos os lados, non só nesta bancada mixta. Dignidade hai que ter. Hipocresía pouca. Podo rematar. Deberíamos ter. Podo rematar. Prégolle que se absteña de facer comentarios, de facer risas para atrás, muecas, cando fala calquera membro da corporación daqui do Concello de Muras. Ben, Julio, falaches dos festivos locais? Queres xa falaches? Ben, votos a favor de aprobar 9 de febreiro de 2027 martes de Entroido e 28 de xuño de 2027 San Pedro de Muras como festivos locais. Votos a favor? Todos votos a favor. Ben, traemos dúas votacións de urxencia que non foron a comisión informativa porque os expedientes non estaban rematados. Para ir a pleno teñen que estar... Para ir á comisión informativa teñen que estar os expedientes rematados. Consideramos que sí que son de urxencia. O un no mes de agosto, a empresa que xestionaba o PAI presentou un escrito de renuncia a partir do 1 de setembro. Era unha empresa que procedía dunha licitación que se sacou no seu momento. Estábamos pendientes de facer a nosa licitación e, ante ese feito, buscamos unha empresa alternativa, pero vémonos na obriga de sacar a licitación e con carácter urxente a xestión do punto de atención á infancia. Entón, primeiro, hai que votar a urxencia do punto para poder debatila. Votos a favor da urxencia deste punto. 4 votos, 6 votos a favor, en contra, abstencións e unha abstención. Ben, é facer unha modificación de crédito. O Concello ten diñeiro, hai unha existencia de gastos que non poden demorarse ata o exercicio seguinte para os que non existe crédito no orzamento da corporación, e dado o Concello dispón de maiores ingresos sobre os totais previstos, faise precisa a modificación de créditos do devandito orzamento baixo a modalidade de crédito extraordinario. Entón, no expediente constan unha memoria do alcalde, informe de secretaría sobre a legislación aplicable e o procedimento a seguir, e un informe de intervención. O que se propón hai unha memoria económica que xa estaba feita antes, hai que sacar os pregos técnicos e administrativos, o funcionamento dos centros de ensinanza e educación infantil primario e especial e outros traballos realizados por a empresa. É unha modificación de 65.043,55 euros, que é o coste do punto da atención á infancia. Isto en base á memoria económica que nos fixo Secretaría de Intervención. Entón, o primeiro punto, o servicio do punto de atención á infancia nos entendemos que é fundamental nun concello como a Muras. Temos un colexio e temos que alimentar o colexio para que non pechen. Entón, sería eso, aprobar a modificación de crédito. Hai que enviala a publicar o boletín oficial da provincia durante 15 días e logo pasaríamos a sacar a licitación. Ben, Eugenio, non sei se queres comentar algo a favor disto, a favor ou en contra, ou, o que consideres. Solo un matiz. Na comisión dixeches que ao mellor que se presentaban estas dúas modificacións, 12 expedientes de urxencia. Eu teño na convocatoria, no xestión, mellor dito, teño aquí unha captura, solo 6 puntos, o expediente 752, que é este, do PAI, é o único que me sale. Non sei se a outra estaba dentro das mocións ou onde estaba, que eu non tiña acceso. Son de urxencia, Eugenia. Pero o 752 sale, o outro non. O outro non me saleu. Podes mirar aí, no xestiona. Amplía. É que só me salen 6 puntos. Claro, este é de urgencia. Si, o siguiente, que dixo que se presentaban dúas. Tiene 2 propuestas. Claro, pero onde está no gestiona, refiérome a outra. El número 6 es el expediente de los 800
2.000 euros. Número 6 de los... No. Porque non coinciden, a mí non me coinciden. Los libros ha cambiado de orden. Claro, El número 4 es el de la modificación del... Sí. Vale. El número 6 es el del que está hablando ahora, que es urgente. Sí. Que no Y el está siguiente... ahí. El número 7 es 750. Pero es que ahí no tengo 7. Porque se hizo a última hora. Perdona, Eugenia, que tiñas que decir do pai? Non vou comentar nada. Bueno, comentaba que antes sobre a necesidade do pai e a importancia do mesmo é unha ferramenta de conciliación para calquera familia que teña nenos pequenos e que esteña traballando. Bueno, eso ao final o que fai é que non teñan que desplazarse pois a Vilalba, as Pontes, a Viveiro e que podan facer vida aquí no Concello. Jennifer. Non teño nada que decir porque non sei a información que hai. Se hai que licitala, eso xa tiñades que saber, que había que licitala, nada máis. Que se non temos acceso porque son de urgencia, que vamos comentar. Ben, Julio. Ben, sabíamos que había que licitalo, pero a empresa presentou, en principio, un servicio básico, e se unha empresa che presente e che dice a partir desta fecha non quero continuar con este servicio, vémonos na obriga de sacar a licitación. Ben, votos a favor de aprobar a modificación de crédito para poder levar a cabo a licitación do punto de atención á infancia. Votos a favor. 3 votos a favor. Abstencións. 2, 4 abstencións. Ben, outro punto de urxencia, que como xa dixen antes, eran expedientes que estaban sin rematar, que se deron rematado, e eu creo que é necesario traelos a pleno pola urxencia, como xa a propia palabra di. E outro suplemento de crédito, ben, tamén co concelleiro non adscrito, xuntámonos, trouxe unha proposta ao Concello, o equipo de goberno tamén tiña a súa, e negociamos unha proposta que se trae hoxe a pleno. Bueno, levan as asociacións de Muras, creo que 2 anos sin subvencións polo bloqueo deste pleno, e é algo que se vai a desbloquear, entendo, hoxe. E aquí, bueno, a proposta que se trae é, a partir deste momento, e en aras tamén da transparencia, non? As subvencións ás asociacións non van a ser nominais, senón que vai haber unha cantidade específica, se van a convocar, se van a preparar unhas bases, e en esas bases se recolle determinadas cuestións que deberá cumprir cada asociación para poder acceder a unha axuda. Entón, temos que votar a urxencia. Eugenia, podes falar? A urxencia para min non, porque eu non tuve en ocasión de ver a documentación. A outra, a anterior, porque me deu por mirar unha hora antes do pleno, pero a que así tampouco non pode ser. Vimos ao pleno sin información, despois existe a transparencia. Xa sei que vas decir a urxencia, pero creo que hai teléfonos móviles para avisar que hai maneiras de facer chegar o expediente. Ben, Jennifer? Claro, como cando falo po aire, no seu momento cando se falou deste tipo de axudas, cando se votou en contra nos plenos das axudas, dende a miña posición eu planteei que as subvencións ás asociacións non podían ser a dedo e nominativas, que había que sacar unha partida dentro dos presupuestos, pero como non hai presupuestos tampouco, na que as asociacións presenten unha serie de documentación, unhas memorias coas actividades que queren facer, e dai sacar as partidas que poden ir para cada asociación. No seu momento xa o se dixo. Fixemos propostas de cantidades, fixemos esta proposta tamén. Están os plenos gravados. Eu só espero que os veciños señan conscientes e se teñen algunha dúda tiren dos plenos para atrás. Porque, primeiro, en ningún momento falamos de subir cuotas
de tasas para ingresos extras do Concello. En ningún momento dixemos de que non se arreglaran carreteras. E esta proposta, como dicen que non facemos propostas, fíxose no seu día por parte do Grupo Mixto do Partido Socialista, que as partidas ás subvencións ás asociacións non debían ser nominativas, a dedo polo ayuntamiento, neste caso polo señor Requeijo, de que foran 5.000 para uns, 1.000 para outros e 3.000 sin saber que é o que quería facer cada asociación. Despois bloqueouse porque o señor Requeijo tamén dixo que a AMPA non podía recibir porque estaba co expediente aberto da movida toda que hai ca AMPA, que aínda non se rematou, por cierto. Entón, eu non sei logo agora que se veñan tirar flores desto, eu xe digo, isto eu díxeno no seu día. Por favor, veciños, tirade de plenos para atrás e se tedes algunha dúda, enseño-vos o escrito tamén, porque como aquí non facemos propostas naide, máis que o señor escrito e o equipo de goberno, pois alegraríame que os veciños vexan a realidade da situación que hai. Ben, Julio. Sí, bueno, entendíamos que para as asociacións que había que sacar unhas bases que lles hai que dar unhas axudas. Temos moitas asociacións no Concello de bastantes ámbitos, de cazadores, a mulleres rurais, bueno, outro tipo de asociacións que, bueno, que temos que tamén colaborar con elas, axudarlles, pero entendíamos que a forma de dar esas axudas pois que estaba desactualizada. Como calquera outra subvención de calquera ámbito, pois hai que sacar unhas bases e a partir de aí, pois calquera asociación que cumpra os requisitos ou que queira solicitar, pois estará disposta para calquera delas. Temos que votar a ausencia. Eu facía unha introducción, pero temos que votar a ausencia de traer este punto a pleno. Votos a favor de debatir este punto, 4 votos a favor, abstencións, 3, 2, 3. Ben, como xa foron dicindo cousas, Eugenia, non é necesario ser un catedrático ni estudiar en Oxford para ver o que trae este punto a pleno, é aprobar 25.000 euros para repartir entre as asociacións. Teremos unhas bases e as asociacións que queiran presentarse poderán presentarse en función desas bases. E por este lado, eso para vostede. E respecto a portavoz do Partido Socialista, que sexan as subvencións nominativas non quere dicir que non haxa unhas bases. Todos os anos que se convocaron aquí bolsas, subvencións, había bases, había unha memoria e eu creo que había unha fiscalización por atrás. E non se repartía o diñeiro así a criterio. Mais, o equipo de goberno, o alcalde, cando trae aquí algunha proposta, debatea co equipo de goberno. E o dito, aquí poderán presentarse asociacións con sede en Muras de distintos ámbitos que representen o ámbito da agricultura, gandeiría, caza, educación. Hai que facer unhas bases, hai que aprobar esta modificación de crédito, que é algo moi sinxelo. Isto xa o podemos ter feito fai 2 anos. Solo que, bueno, eu creo que aquí por unha cuestión de facer política, pois non se quería respondendo a outros intereses. Facía mención antes o concelleiro non adscrito, Julio, non, que a veces dignos o que temos que facer dende Santiago, dende Lugo, e eu creo que hai que ser independente cando se están tomando decisións que afectan a vida das persoas, e o que pretendemos desde aquí é mellorar a calidade de vida e que os nenos e nenas que estudian aquí esteñan en igual de condicións que calquera neno que estudie no centro de Santiago ou na Coruña, porque esta historia que contou Julio de iros, cando viñas a coller o bus e viñas con botas por un camiño de terra, dábaselle a Julio e dábaselle a máis xente. Queremos todos, entendo, que eso non se repita. Ben, pasamos á votación. Queres dicir algo máis, Eugenia? Non, que sin documentación, sin ver nada, só dixeches agora 25.000 euros a repartir, sí, bueno, con asociacións con base en Muras. Creo que hai algún fleco que creo que xa che protestei fai tempo, que creo que hai unha asociación un coto de caza que debería cobrar como os demais, que fai o traballo de matar animais que nos están facendo daño nos cultivos, e que deberíase mirar todo iso. Pero claro, con nosotros non falas, con nosotros non contas, entón, así a cegas non vamos votar.
Ben, eu falo con todo o mundo, pero non estou para perder o tempo, Eugenia. Entón, ben, os criterios técnicos establece o Secretaría de Intervención. Si cumplen os criterios que as bases, fainas o equipo de goberno supervisa as Secretaría de Intervención. Si cumplen os criterios da Secretaría de Intervención, nos non temos ningún problema. Pódense presentar, pero teñen que cumplir uns criterios. Ben, votamos esta modificación de crédito. Por certo, é unha modificación de crédito, crear unha bolsa de 25.000 euros para repartir entre as asociacións. Non ten maior secreto. O entendemos, creo que o entendemos todos. Ben, o Concello ten diñeiro e se fai unha modificación de crédito. Ben, votos a favor de facer esta modificación? 3, 4 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 3 abstencións. Ben. O seguinte, mocións non hai, resolucións de alcaldía están a súa disposición e rogos e preguntas. Eugenia. Bueno, eu levo dende o 2019 como portavoz do Partido Popular na oposición. Creo que falei varias veces os primeiros anos, falei varias veces con vostede propoñendo cousas. Non fixo caso, caso omiso. Propuxen por escrito, con rexistro, dá igual. Propuxen, publiquei cousas que creíamos que eran necesarias para os veciños no Facebook ou nas redes sociales. Unhas veces fixo caso, sí, por vergonza ou non sei por qué, pero fixo caso. E agora, dedícome a decilas aquí, que quede constancia nun pleno grabado, pero a maior parte delas botan 1 ano, 2 anos, sin mirar para elas e sin ir ver o que é necesario para os veciños. Voulle propoñer varias, por si quere tomar nota, para algunha subvención ou para algunha cousa. Depois non diga tamén que dixo aí atrás. Propoño ao Partido Popular unha lista de cousas para o Fondo de Compensación Ambiental. Entregueillo por escrito. Inde hoxe que non presentou nada no Fondo de Compensación Ambiental, algo pedido polo Partido Popular. Quero pedir a limpeza dos colectores de lixo de toda a zona e a ubicación dos contenedores, que dan todos os que hai no Concello, entre que están sucios, malos olores con esta calor que tuvemos este ano, e a ubicación dos contenedores, sobre todo da zona aquí urbana, pois dá noxo e vergonza. Pedir a limpeza do camiño de Maciñeira hacia a ponte de Maciñeira, que, por certo, a ponte de Maciñeira pedinlle eu xa fai 1 ano ou máis, a ver se poñía de acordo co Concello das Pontes para arranxar a ponte de Maciñeira para o uso dos veciños. A ponte da Curiscada, refírome á ponte que une Muras co Freixo, que xa pediron, creo que fai tempo, pero volveron a decir a min, que a ver cando se lle poñen as barandillas para poder pasar con seguridade por ela. Tal como estamos pasando unha época de sequía, de grande sequía, que secaron fontes e regatos que a mellor nunca secaran e nunca se quedaran sin auga, pois creo que teremos que tomar medidas dentro do Concello. Entón, pídolle ao noso querido alcalde, que goberna o noso Concello e tan ben gobernado, que metan algunha subvención, pois captacións de auga para poder os veciños recoller coas cisternas ou con bebedeiros para os nosos animais, pois facer algunha captación en regatos, ríos pegados a estradas ou camiños onde podamos acceder facilmente, non tiñamos que ir a ninguna finca particular, para poder cargar ali cisternas e bidós de 1000 litros ou que sexa, pois tanto para dar de beber a animais como para rellenar os propios veciños os depósitos das casas, porque víronse bastante mermados os pozos particulares. Entón, é unha proposta que sei que me vai dicir que no Fondo de Compensación Ambiental, na zona da Balsa, que se van facer captacións de auga para incendios. Pois creo que temos que mirar por todo o Concello. Invirta nos veciños, non invirta en cousas que leva o aire. Por exemplo, poño como exemplo un depósito que hai en Samil, que está ao lado da estrada de Samil e que pode ser fácil de acceder a él
con tractores ou coches particulares cos contenedores, cos bidos de auga. E, por último, a piscina. As duchas, isto xa o pedín xa fai tempo tamén, as duchas, cando se abre a auga, teñen un radio a auga que colle bastante e sale para a zona que é o pasillo ou a zona común de todas as duchas. E pareceme unha zona que é bastante usada con nenos e xente maior, e se pasa esa auga de recén duchados e tal para a zona común é antixénico e hasta perigoso para que poda esvarar alguén. Entón pido que se tomen medidas tamén ao mellor para esas duchas que son bastante vellas para reducir o gasto de auga, que eu non estou dicindo que conste quitar as duchas. Mirar de poñer unhas duchas que poidan ser fáciles de instalar e que non tiren tanta auga que non acaba na zona da ducha, ni nos sumideros, acaba no pasillo común. E nada máis. Ben, casi vou ir por partes. Eu creo que a principios de mandato reunímonos un montón de veces e nos o único que sacábamos aí, as conclusións, era que eran mentiras. E nós creo que somos xente seria e as propostas que se nos traen tratamos de darlles formas. Dixo ao principio da súa intervención que trouxera escritos ao Concello, que me pasara notas, que se dirixira a min a través do Facebook e das redes sociais. Ben, eu non teño nin Facebook nin redes sociais, non uso. E entón ten o Concello, eso sí. Creo que non é maneiras de dirixirse ao alcalde, cada un pode facer o que queira, e menos para a portavoz do principal partido da oposición. Fala da limpieza dos contenedores de lixo. Bueno, hai unha empresa, trasladaremoslle esta cuestión á empresa. A limpeza da ponte da Maciñeira. Bueno, o Concello de Muras ten unha subvención da Xunta de Galicia, é importante que a xente sepa isto. Este ano van os desbroces con retraso. Ten unha subvención por parte da Xunta de Galicia para desbroces. A subvención leva 10 anos que non se actualiza. Os costes da vida actualízase e sube todos os anos. Entón, sacamos a licitación. Esta é a terceira vez que se saca os desbroces de estradas e de camiños. É a terceira vez. Veremos se hai algunha empresa que se presenta para desbrozar. Esperemos que sí, porque eu entendo que é unha cuestión de seguridade, que os veciños non teñen por que aceptar cando van para a súa casa que as estradas municipais non esteñan desbrozadas. Pero esta é unha problemática e eu creo que isto debería trasladar, yo dentro do Concello xa trasladamos á Xunta, pero vostede, que son do seu partido, debería trasladalo. Sobre a brigada de incendios. Este ano quedámonos sin brigada de incendios. Fixamos unha selección, seleccionáronse 4 peóns, un conductor, 3 peóns e un capataz. Aos 3-4 días declarouse a sequía por parte da Xunta e nos levaron ao capataz. E nos dixeron que sin capataz, cuidado, non se pode facer brigada. Ben, entenderá vostede que así é complicado cando hai unha administración por arriba, superior, que é a que gestiona, che dá o diñeiro e ao mesmo tempo tamén che o quita, que podamos facer unhas actuacións que permitan aos veciños estar contentos. Fálame da ponte da Curiscada, ben, da ponte da Maciñeira. Augas de Galicia, que é un ente pertencente á Xunta de Galicia, creo que donde goberna o Partido Popular, eu creo que, hombre, un mínimo. Eu vexo todos os días actuacións en distintos concellos, eso sí, teñen en común que son concellos do Partido Popular, onde se fan actuacións en temas de augas. Aquí o Concello de Muras tivo que levar, creo que é de todos conocidos, non? A Xestosa Auga pagou unha ao Concello, a Balsa Auga pagou unha ao Concello, no Viveiró, parte da actuación que hai para a auga fixo o Concello. En Irixoa, as modificacións que se fixeron levar á paleira, fixo o Concello. En Ambosores, esas actuacións fixo o Concello. Na zona de Carelle, bombear a auga arriba, fixo o Concello. E Augas de Galicia, sí que é certo, Augas de Galicia, se non tes autorización, cuidado,
pararse aquí, 30.000 euros de multa, ou 25, o que les consideren, pero botar unha man para poder facer un rural atractivo non o fai. Entón, hombre, pareceme ben todo isto que me está contando aquí, pero creo que no Concello de Muras o tema da sequía, por certo, é outro tema, mandouse a conselleira de Medio Rural un escrito dicíndolle que declarase a alerta por sequía, declararna 2 semanas despois ou 3, e que establecese unha línea de axudas para os gandeiros, para as gandeiras que tuveron que comprar rulos de silo, de erva seca. Eso ten un coste. Ao final, os gandeiros, vostede sabe que ten as vacas como a min, e tuvo que comprar, e a Xunta desenténdese de todo. Aí en Muras, claro que é un mundo aparte, non gobernamos nós, non van polo rego que lle marcamos nós, non vamos a dar axudas, nin vamos a facer nada que lles facilite un pouco a vida. A captación de augas, vamos, temos 3 proxectos aquí, dende o ano, non sei, do 21 ou do 22, que realmente estiveron bloqueados, a excepción de estiveron bloqueados por Augas de Galicia, que non sei que estaba esperando, a Xunta, vamos. Augas de Galicia é un órgano pertencente á Xunta de Galicia. É previsible, o cambio climático está aquí, que a cada ano é máis seco, é necesario, é dicir, bueno, se andan polo Concello, verán, hai zonas do Concello que é unha selva, que é un bosque. Iso porque non prende lume ninguén, pero senón teríamos un incendio como teñen en Ourense e non habería nin onde coller auga. E a Xunta mira para outro lado, pero vostede, a portavoz do Partido Popular, ven aquí ao pleno do Concello de Muras decirlle ao alcalde que vive noutro mundo e que está, bueno, nun mundo paralelo, e estou explicando cales son as razóns, quenes ten as competencias, porque isto é unha cuestión de competencias. O ano pasado, o señor Rueda dixo nun pleno no Parlamento que as franxas de seguridade, falaba antes da poda dos camiños en estradas e tal, bueno, dixo que as franxas de seguridade en concellos con poboación inferior a 5.000 habitantes que se iban cargar a Xunta de Galicia polo tema de prevención de incendios. Estamos esperando, vai tarde. E aquí, venme aquí con unha serie de cuestións que eu podrei xestionar o que temos competencia ao Concello de Muras e ata onde podemos chegar, pero hai cousas que se nos escapan. E fálame a maiores da Ponte da Maciñeira, que hai os veciños, bueno, eu vou á Maciñeira e falo con veciños que están en esa zona e hai un camiño ali, falouse co Concello das Pontes para o tema da ponte, e eu estou pendente. E non lle digo que falei unha vez, 2, falei por lo menos 3, 4 veces a propósito desta ponte na Maciñeira, e todavía estou a espera. Entón, bueno, eu o que lle pido un pouco máis de, non sei que lle vou a pedir, criterio, que tamén dirixa os seus... Está ben, eu entendo, é o papel que ten a oposición e tenlle que dicir ao alcalde que ten que facer cousas, pero, bueno, o alcalde fará onde é competente, e senón a Xunta, que, vamos, eu creo que o que se lle pide dende aquí son cousas moi sinxelas, é dicir, que saque unha línea de axudas a conselleira, unha línea de axudas para os gandeiros e as gandeiras que teñen explotacións e que pasaron mal. A ganancia deste ano se lles vai ir no suministro que tiveron que comprar para darlle ao gando. Ben, Jennifer, perdón, respecto á piscina, non sei se se refire á piscina, o espacio da piscina, as duchas da piscina, a que se refire? Dos vestuarios. Ben, vale, pois o miraremos. Pero quería decir unhas cousas antes de que... Sí. Sí, diga. Do tema dos desbroces. Creo que lle preguntei no último pleno que como iban ser este ano os desbroces, como tiña pensado, non me contestou nada de nada. Que saiba eu, a Xunta de Galicia ingresa un determinado diñeiro cada concello para invertilo en gasoi nos propios tratores ou para contratar unha empresa. Vostede non fixo nada. Está empezando a desbrozar agora co trator do Concello que hoxe vino eu. Entonces non me diga, botelle a culpa á Xunta de Galicia. Outra cousa que tamén, botelle a culpa á Xunta de Galicia. É que eu non defendo ni porque sea das miñas siglas ni nada de nada. Pero conte a verdad. Conte a verdad. Na brigada de incendios, sí, o primeiro capataz foise. Foise ou chamaron da Xunta, non o sei. Pero no tablón de anuncios do Concello saleu publicado o nome dunha persona
que estuvo seleccionado tamén para vir para Capataz. Esa persona non veu para este Concello, foi para outro. Entón, por que non o conta? Por que non o conta? Iso non é culpa da Xunta de Galicia. É decisión de cada persona que é adulta e toma as súas decisións. Pero por que non contou iso? Iso estaba no tablón de anuncios. Entón, vostede oculta parte da información para poñela da súa banda. E no das franxas de incendios, aquí en este Concello, non se mirou moito polas franxas que hai ao redor das vivendas. Que se iba eu, mirei nun mapa que hai de concellos adheridos a esas franxas, e Muras non está adherido. Entón, Muras non se adheriu a eso, para obligar aos veciños que teñan fincas pegadas a vivendas a telas limpias. Entón, vostede conta a verdade. E xa que están sempre dicindo do ruído, xa é que vostedes mesmos crean ese ruído, crean a crispación na oposición. Falo como portavoz do Partido Popular. Crean a crispación que tanto usaron fai tempo e ora chamanlle ruído. E voulle dicir unha expresión. Xa traía preparada porque vai ben de que nos tome o pelo. Hai unha expresión en castellano, pero traducida ao gallego. Moito ruído e poucas noces. Busque se quere en internet. Aplicada a unha persoa é cando alguén presume, amenaza ou promete moito, pero non cumpre nada. Iso é a súa persoa. Entón, nosotros como oposición dá igual que lle propoñamos cousas porque usted non escoita. Pode escoller para vostede como ideas de vostede, pero non dice, pois, gracias ao Partido Popular ou gracias a outro partido, temos esta proposta. Jamás, en casi 8 anos que levo aquí. Jamás. Se pudera falar aquí o anterior portavoz, que era meu pai, diría o mesmo, porque fixo propostas do Partido Popular daquela, fixos de vostede, do partido do BNG. Entón, deixese de contar mentiras, cóntenos a verdade, espero que a xente vexa que o noso alcalde, por estar aí no punto medio, que nos está contando mentira tras mentira, e só espero que o vexa no pleno e que poidan mirar en plenos anteriores que nos preguntamos, nos propoñemos, pero aquí non se fai nada. Moi ben, contestareiche despois ou agora. Sí que é certo que se seleccionou un novo capataz, pero o novo capataz nós temos que adaptar a unha subvención que nos dá a Xunta de Galicia. E o novo capataz elixiu ir a outro concello, a mesma problema. Hombre, eu creo que lle contei un pouco da historia, se yo teño que contar todo, pois estaremos máis tempo. Eu tampouco teño ningún problema, que non teño que ocultar nada. Aquí elixiuse un capataz que a Xunta o chamou para as súas brigadas e saliu, fixose outra selección para outro novo capataz que elixiu estar máis preto da súa casa que vir a traballar ao Concello de Muras. E o que sí que é certo é que non temos brigada de incendios. Eso creo que coincidimos os dous. Ben, entón, onde está o problema? Que os orzamentos son moi escasos, Eugenia. E entón a xente non ven a Muras podendo traballar en Viveiro ou traballar no Vicedo ou traballar en Vilalba polo mismo diñeiro. Quédase a carón da súa casa. Respecto ao tema dos camiños, saca aquí que ora está o Concello traballando, está facendo desbroces. Evidentemente, temos que facer unha parte dos desbroces coa maquinaria do Concello porque as empresas non queren presentarse á licitación. Cal é o problema que hai detrás de todo eso? Que o servicio de desbroces, esa subvención, é moi pequena, está infrafinanciada. Entón, podemos berrar e podemos decir o que vostede considere. O que é certo, e iso é innegable, é que as estradas do Concello están desbrozadas ou sin desbrozar. Están sin desbrozar, verdade? Sacouse 3 veces a licitación o servicio de desbroces? Sacouse, son datos obxectivos, verdade? Entón, eu non sei, vou unindo cousas e digo, pois isto é unha cuestión de orzamento porque as empresas coas que falo me din o diñeiro que hai para desbrozar non nos chega. E respecto ás franxas de seguridade, ben, quen dixo que iba a desbrozar as franxas de seguridade? O señor Rueda. Se o señor Rueda dixo que iba a desbrozar as franxas de seguridade, que as desbroce e que non me veña agora o Concello ten que presentar, ten que facer, ben, que non nos líe, porque ao final o que fai a Xunta é dache unha subvención e logo bota a metade dun ano, bueno, se chegara con a metade dun ano sería abondo, pedindo informe, xustificación e como hiciste isto e lo outro e vuélveme a hacer outro informe, en fin,
que ao final é sin vivir cunha administración así. Jennifer, non sei se tedes algún rogo, algunha pregunta. Sí, con respecto á limpieza de contenedores está solicitado por escrito, pero sin contestación. Con o ponte da Curiscada, solicitado por escrito sin contestación. Limpieza de carreteras, o mismo de todos os anos. Pregunta, chamame a atención nos reales decretos que publicaron para esta, bueno, que nos deron acceso para este pleno, que hai 53 solicitudes das axudas da luz dos veciños xa resoltas. Desas 53 axudas, só 3 veciños levan os 800 euros que era o que se daba como tope este ano. Entón, a mí gustaríame saber se é que cambiaron as bases de outros anos ou por que non se chega a ese tope ao entregarlle aos veciños as axudas, porque están en torno aos 300, aos 600 euros o que está recibindo a maior parte das familias. Entón, se é que ao mellor non teñen o gasto de luz para chegar a eses 800, se é necesario os 900 que se están pedindo cara ao ano que ven. Gustaríame saber o porqué, porque nos decretos non aparece o porqué desas cantidades, me refiero. Non quero dicir con isto que non esteña en contra das axudas da luz, nin de nada desto, non o levo por terrenos que non son, simplemente me gustaría sabelo porque me chama a atención que de 53 solicitudes, só 3 cobren o total. Despois, por outro lado, hai aprobado no plan de compensación a axuda para a renovación da eficiencia enerxética de Chao de Currás. Son 50.000 euros. Que se supón que eu polo que vin era para o cambio da cubierta. Non sei se se vai facer algún tipo de intervención a maiores deso, porque me parece 50.000 euros só para o cambio da cubierta excesivo. O sea, pareceme un presupuesto demasiado elevado. Entón, era por saber se dentro desa partida vai ir máis arranxos que o cambio da cubierta. E despois hai un decreto no que se lle denega a devolución da fianza a un maderista, a unha empresa de madeira, son 3.421 euros porque polos perfectos que fixo na pista. Gustaríame saber se eses 3.400 euros cubren realmente o coste do arranxo dos desperfectos que se fan. Logo, a maiores, sabemos que están as cisternas sacando a auga do río, que teñen autorizacións de augas de Galicia para poder facelo, pero gustaríame saber se a empresa se vai facer cargo dos desfeitos que está facendo aí, porque rompeu a cadea e está vertendo aceite na entrada da área recreativa. Entón, queda un pouco feo, sobre todo agora, co uso da piscina e a xente que ven a Muras, que esteña sacando aí auga, que non dé acceso a mellor á xente porque está sacando na auga e que esteña facendo vertidos de aceite aí. Entón, era para saber se teñen pensado facer algún tipo de medida con eso. Tamén agora está acabando a tempada, pero sí que é certo que as papeleiras e os contenedores tardase demasiado en recoller agora no Brao porque hai moita afluencia de xente. A mí xa me mandaron varias persoas fotos das papeleiras cheas e vertendo o lixo, entón eu creo que era ben que ao mellor se recollera máis a menudo a área recreativa. Tamén no seu momento presentamos unha proposta, tamén sin contestar, de que había que facer arranxos, por exemplo, nas gradas, porque está o metacrilato roto e saltaron cachos para a piscina, ou algún neno que se cortou na piscina con eses cachos de chapa translúcida que caeu entendemos que caeu das gradas porque coincide co cacho que está roto das gradas. Entón, creo que lle habría que dar unha volta ao mantenimento da área recreativa, que, por certo, foi unha proposta que levamos 2 anos dicindo antes de que empece a campaña do verán. Nada máis. Vale, a limpeza dos contenedores pois é o mismo que lle trasladei a portavoz do Partido Popular. Hai uns pregos, a empresa ten que adaptarse aos pregos e ten que facer as limpezas. Trasladaremosles... Unha cuestión. A empresa que recolle o lixo ten que limpar os contenedores, pero a zona onde están os contenedores que se puxeron as madeiras, porque eu no escrito puxen foto, o sea, crea musgo o cemento, eu non sei se a empresa ten que limpiar esas zonas. Fan os traballadores do Concello. Eu referíame a eso tamén. Vamos, a donde están os... Son consciente de que a mí se me dixo, e se me dixo aquí por vostede ou por Eugenia, que había que limpiar, e máis por xente do equipo de goberno tamén, e os traballadores do Concello foron a facer esas limpiezas. Ora, habrá que volver e a repasar, bueno...
se lles traslada e volveremos a facer esa limpieza. Respecto á ponte da Curiscada, a que ponte se refiren? Refírense á ponte por onde saíron desmontaron o parque. Ben, bueno, hai un acordo, non sei se se lembran, que a empresa Iberdrola se vai facer responsable de todos esos desperfectos e estamos esperando, primeiro, que aglomere a estrada dende arriba do Alto de Bostelo e que levante a ponte. Respecto das axudas da luz, bueno, hai unhas bases aprobadas, as decisións, as axudas se aproban sempre en base a un informe técnico de Secretaría de Intervención, bueno, hai unha lei de protección de datos, se pagan en función do consumo que hai a partir do ano que ven, a partir do momento de entrada en funcionamento do novo parque eólico de Iberdrola, a axuda da luz non vai ser, é dicir, o consumo é o que se vai a pagar. Bueno, hai que facer unhas bases e ver como se encaixa eso, pero bueno, isto será este ano, con esa axuda de 800 euros e 1.700. Perdón? Que a renda limita este ano. Este ano, claro. A renta ten distintos niveis e vai en función diso. Un inciso, a mí o que me extraña é que en anos anteriores, o sea, a maior parte das axudas pois iban ao tope, pero sí que é certo que según van pasando os anos baixan os ingresos ás familias. Entonces, o que me extraña é que realmente se hai unha axuda de 800 porque se cree, se considera que a mellor a luz sube é necesario hasta eses 800 euros, que realmente as familias teñan chegando entre 300 e 600 euros. Simplemente é Puido haber algún erro, pero eu creo que valoracións globais non nos a facer, eu creo que hai individual. Hai máximo de 300, máximo de 600 por renda. Claro, e un tope de 800. Que corresponde. No futuro non vai haber ese criterio, pero agora sí. Eu simplemente o digo porque de 53 lecito despois que me extrañou considerablemente que só 3 estuveran o tope. Claro, e despois hai outra cuestión que me comenta Silvia, a secretaria, é dicir, ao mellor cumple os criterios, pero se non ten máis consumo, non se lle pode pagar máis axuda. Sí, non, por iso dicía que o tema dos criterios que pode ser que ao mellor non se chegue a ese tope, porque realmente a mellor o consumo de todo o ano son 300 euros, é normal que se lle ingrese 300, lógicamente, pero entonces a miña cuestión é para que se suba a 900 ou realmente a xente está gastando 300, porque non vai chegar a esa maioría ou a ese tope, é o que me refiero, se é ese o... Eu asino resolucións con esas cantidades, non sei as cales accedeu vostede, pero eu asino... Os 53 que viñan no listo porque me... vin todos os decretos que saca aquí. E as rendas máis baixas son as que teñen eses ingresos máis altos, entón, bueno, consideramos... Ingreso de axuda. Ingreso de axuda, exacto. Ben, respecto a Chao de Currás, bueno, o que é algo innegable, creo que as axudas da luz é ben recibida por toda a veciñanza, todo o mundo a solicita, bueno, se hai algunha cuestión tamén que non... que haxa que corregir, entendo que cara ao ano que ven, pois como decía, xa non vai haber que entregar documentación sobre fiscalidade e, bueno, temos que dar forma como se van a pagar, pero en principio se asumirá o gasto que teña o veciño. Respecto á obra de Chao de Currás, as inversións van ser en ventás, tellado e eu creo que se vai a facer un pintado do local. Nos presentamos, falamos coa directiva da Asociación de Cazadores, é un local que sí que necesitaba unha actuación e, bueno, nos comprometimos a eso. A cantidade pola que se vai a licitar, pola que vai a sair, 49.266 euros. Ben, respecto da fianza das madeiras, bueno, hai os informes técnicos e é certo, hai unha ordenanza que está aprobado aquí, cando o Partido Socialista formaba parte do goberno, e esas foron as fianzas que se considerou naquel momento que eran necesarias, pero, bueno, nós estamos dispostos a revisar a ordenanza sobre madeira. É un tema complexo, porque sí que hai madeireiros, madeiristas, que sí que cumplen con a ordenanza e se preocupan por non
estragar as estradas e hai outra xente pois que lle é indiferente. Respecto... Un inciso. Vostede, en algunha das reunións que houve, ou en algunha comisión, entregounos un documento para adherirse con outros concellos a... O SOFOR, sí. Está pendiente. Claro, eso non chegou a facerse, que eso tamén axudaba a que eses maderistas que están adheridos a ese convenio tuvera algún problema, se tiña que facer cargo a través de... Claro, pero esta cuestión ten un pequeno matiz, e é que si todas as empresas madereiras non están na asociación Lugo Madera, claro, vai haber xente, como xa pasou en Penabril, se desfixo un camiño que acabábamos de arranxar e gastamos un montón de diñeiro ali e quedou o camiño que era inaccesible. Era unha empresa que non estaba en Lugo Madera. Entón, temos esa cuestión, claro, quen cubre, porque si abreuse un expediente sancionador e viu e pagou a sanción que non deu para arranxar o camiño, pero esa empresa, no outro sistema, que xa vostede díxome que estaba de acordo, Julio e Eugenia, claro, esa empresa se marcha, e aquí no Concello de Mura sácase moita madeira e, bueno, é un tema delicado. Entendo que habría que buscar algo que cubrise confianza ás empresas que non están adheridas nese convenio. Ese convenio é actuación de boa fe. Sí, sí. Claro, e tú, ti, ou o Concello, ten identificados os sitios onde se van a facer as sacas de madeira, e son as empresas as que se responsabilizan da actuación sobre a estrada. Pero o problema que eu vexo é que hai unha serie de empresas que non están aí. O que creo é que a fianza, visto os daños que se crean nas pistas, é pobre porque realmente os 3.000 euros hoxe por hoxe non cubren nada os desperfectos que se fan. Coincidimos aí, sí. Respecto da retirada de auga aí no río, bueno, Augas de Galicia autorizou a empresa que está facendo o parque eólico a facer captación no río. Eu trasladeille á empresa o destrozo da cadea e dos aceites. En principio a empresa dixo que se ia a facer responsable de calquera incidencia. Para nós iso é un problema, é dicir, Augas non se dirixiu a nós en ningún momento porque o acceso á área recreativa da Veiga é un acceso peonil por o tema da seguridade para os nenos e as nenas que van ali á piscina, pero, bueno, cando rematemos, esperemos que a empresa cumpla co que me trasladou e que repoña tanto a cadea como limpie os aceites. Respecto ás papeleiras... E con respecto ao aceite, que lles solicitamos tamén dentro do Concello que polo menos votaran sepiolita para que non... E me consta que a votaron, pero non a recolleron, entón... É que ainda foi peor. Pero se lles solicitou todo iso. Ben, despois, respecto a papeleiras e contenedores, bueno, lle daremos unha volta. É certo que tamén este verán eu, polo que falas cos locais de hostelería e coas gráficas que nos presentan de asistencia á piscina, bueno, como todos os anos, sempre ven moitísima xente, ven ao coñecer o Concello, a disfrutar do Concello. Tivemos o Eclipse, que foi un éxito de organización e de participación de xente, e iso tamén fai, bueno, por exemplo, cando me falan de, falábamos antes, non, do vaciado dos contedores aquí no Concello, na capital, nas zonas urbanas, non se fai mércores e sábados, pero, bueno, o que me trasladaron da empresa é que eles facían o vaciado, pero que, bueno, que entendían que era por unha cuestión de que había moita xente e tiñan que levar moitísimo máis lixo. E, bueno, o vaciado das papeleiras intentamos facelo, pero, bueno, lle daremos unha volta para que se faga. En principio está previsto, e a indicación que teñen os traballadores é, bueno, un traballador en concreto é que se valeiren todos os días. Metacrilato nas gradas. Ese metacrilato o puxen, eu non o puxen, estando eu aquí xa de alcalde, fixéramos unha reforma porque o anterior estaba roto, este volve a estar roto e está pendiente retirar tanto os banquillos como ese metacrilato e leválo ao punto limpio. Julio, non sei, sí. Se hai previsión de vacialo, porque está eso
que rebosa por todos lados, xa non hai Sí, sitio onde botar. constame que a empresa que fai Ambigal estiveron ali, ou eso foi o que me dixeron, que estiveran sacando lixo dali e, claro, estamos esperando sacar a licitación. En principio, como xa trasladei, creo que noutro pleno, vamos a sacar a licitación da recollida do lixo co Concello de Xermade e co Concello de Ourol, e o punto limpo dos tres concellos será o punto limpo do Concello de Muras, porque nós xa tiñamos feito obras, os containers que había, fixérase con cargo unha obra do Fondo de Compensación, toda a rampa, entón entendimos os alcaldes que era o mellor espazo, e a idea é que haxe unha persoa aí a media xornada atendendo o punto limpo, todavía non sabemos cantos días, e, cando nos dé o ok a Deputación para sacar a licitación, cando nos dé o ok, nos dé o ok para chegar a acordo e poder sacar isto, sacarémolo, e entón eso tenderase de outro xeito. No punto limpo nos xa intentamos moitas cousas no punto limpo, tivémolo aberto facendo recollida, que seguimos facendo os venres, logo puxemos as cancelas, había unhas cancelas antes, a xente rompeu as cancelas, puxemos outras interiores, tuvémolas pechadas, tiraban o lixo por encima da cancela, quedaba colgada, romperon a rede, decidimos abrilas, establecendo ali un letreiro dicindo que había 4 containers, madeira, rodas, electro e non sei que material iba no outro. Logo todo aparecía mezclado, entón, o punto limpo sí, pero fai falla civismo da xente, que as empresas, porque entendo que son empresas, non nos leven rodas, por exemplo, porque ali aparecen rodas de vehículos, cando eso ten que ser un xestor autorizado, e non las levan ali. Tubaxe de obras de construcción, xo levan ali, ventás de aluminio, restos, xos levan ali, defensas de vehículos, xo levan ali, aceites de vehículos, xo levan ali. Entón, é certo, está mal, pero temos todo centralizado e non está estrado polo Concello, porque sí que no seu momento 3, 4 ou 5 non sei como se chaman destos, cando se tira o lixo, sí que sei como se chama, pero se me foi a palabra, vertedoiros incontrolados, os recolléramos e leváramos ali. Vale. Julio. Sí, un par de cuestións na máis. Onte publicouse o cartel da Feira do Poltro, que dá, sobre un mes para dito evento, e gustaríame saber se xa está a programación cerrada, se vai haber algunha novedade, algún evento novo, e tamén se, o sábado a noite se vai recuperar que se facían actividades durante a tarde e noite do sábado, se este ano se van facer tamén ou non. E despois, no aparcadoiro do centro médico, que xa comentara noutro pleno, pois a saída dos vehículos, a estrada obstaculiza moito o cobrecontenedores de madeira, porque está o stop pegado aos contenedores. Entón, facer os trámites para mirar de poñer un espello, porque hai moi pouca posibilidade para sair aí os vehículos. Despois xa que se fala dos contenedores, da limpeza, no seu momento o grupo de non escritos trouxemos unha moción para facer unhas obras duns contenedores soterrados para evitar este tipo de cuestións, de cheiros, de suciedade, de todo ese tipo de cuestións, máis aquí no centro do pobo, que están ao carón das vivendas. Dicir que nese momento votouse en contra, pero en cambio agora pídese que se limpen. E nada máis. Ben, do aparcadoiro, sobre o tema da Feira do Poltro, eu fixen a delegación en Pablo, contamos ela un pouco, se queres. Vale. Ben, o aparcadoiro do centro de médico, eu que o ideal sería cancelar a saída, que non sei porque xa se fixo así, pero estaría establecido así, que se fixo nese sentido, facelo igual que se fai en Barcelona. Ben, e logo os contenedores soterrados, ninguén cuestiona que fose unha idea boa ou mala. A información que tiñamos técnica nos decían que non eran contedores, que non eran estancos, que tiñan fugas, tiñan pérdidas,
e despois que os arranxos que eran moi costosos. Entón, ese foi o sentido do voto do equipo de goberno. E lle dou a palabra a Paula. En canto a programación non está pechada de todo e as novidades que hai agora mesmo é a participación da Asociación Atila, que vai a facer unha xincana de barris, e tamén van a participar, aínda que, bueno, as dúas asociacións participaban sempre, pero de maneira máis visible, mulleres rurais con exposición e van a facer a talla de algún concepto relacionado ca feira. E despois hai dúas cuestións máis que xa levamos un par de anos para innovar, pero que non están pechadas e non podo confirmar. E o resto da feira en xeral son a programación de sempre. E o sábado non está contemplado. Vai participar Ganado Vacún ou non polo tema da dermatosis? Por agora está solicitado a medio rural e non nos diron ningunha negativa. Ben, bueno, son as 9:41, alargouse un pouco este pleno. Se non tedes nada máis que comentar, o deixamos aquí e nada, grazas e boas noites.